Hola, imos mergullarnos de cheo nesta análise fascinante sobre cómo Galicia se transformó por completo, pasando de ser unha rexión puramente medieval a unha sociedade moderna moito máis complexa entre os séculos XVI e XVIII. Sabedes, ás veces pregúntome como as decisións políticas, os cambios de poboazón ou incluso algo tan sinxelo como o que se sementa na terra poden darlle a volta á historia. Pois ben, eso é xustamente o que imos descubrir hoxe. Imaginade isto por un momento. Un simple, diminuto, grande millo que cruza o Océano Atlántico. Parece incrible, non si? Pero a min o que me fascina desta idea é como representa a perfección ese incrible efecto borboleta do que tanto se fala. Imos ver como un cambio agrícola, algo que parece minúsculo, acabou alterando radicalmente o destino demográfico e económico de toda unha rexión. E a resposta a este pequeno misterio vai conectar todos e cada un dos puntos desta historia. E para non perdérmonos entre tantas datas aburridas, imos estructurar esta viaxe de 300 anos en 5 puntos clave. Comezaremos con novo goberno de Galicia, pasaremos polo incrible estoupido da poboación e a auténtica revolución do millo, despois miraremos cara ás reformas dos Borbóns e, por último, pecharemos co comercio e a ilustración. Imos a eso? Pero antes de meternos en faena, temos que poñernos en contexto. Onde estamos exactamente? Pois debaixo das duras regras do que se coñece como o Antigo Réxime. Basicamente, era un sistema que viña arrastrándose desde o feudalismo, onde a propiedade da terra e pertencer a unha clase con privilexios dictaban absolutamente todo na túa vida diaria. E, por suposto, con todo o poder concentrado nun monarca absoluto. Primeira parada. O novo goberno de Galicia e todo este tema da integración política e as novas institucións. Todo comeza cos reis católicos e a súa teima por atalo todo ben atado, tentando integrar a Galicia plenamente na monarquía hispánica. E ollo, porque aquí a historia ten dúas caras, literalmente. Por unha banda, historiadores como Murguía din que foi xenial porque por fin se logrou controlar a poderosa nobreza e frear os abusos dos señores feudais. Pero logo tes a outra banda dicendo, un momento, isto foi o inicio de unha dominación durísima que esmagou a lingua e a cultura galegas. Fose como fose, o que está claro é que as regras do xogo cambiaron para sempre. Se repasamos a cronoloxía, os acontecementos desta época bailaban dun lado para outro. Éramos un territorio costeiro moi vulnerable, no límite do imperio. Tivemos que soportar ataques piratas como o do famosísimo Francis Drake na Coruña ou a mismísima batalla de Rande, cos barcos afundíndose cheos de prata. Pero políticamente tamén foi un tira e afrouxa constante. Imaxinade estar loitando durante un século só para recuperar o voto directo nas Cortes, algo que se perdeu en 1520 e non se recuperou tras deixarse moitísimos cartos esforzo diplomático ata 1623. Entón, para manter a orde no medio de tanto lío, a Coroa montou un sistema con 3 pezas clave. O capitán xeral, que era basicamente a man dereita do rei e a máxima autoridade. A Real Audiencia, que resolvió un mar interminable de problemas xudiciais sobre terras e foros. E logo estaba a Xunta do Reino, onde as 7 provincias actuaban como un intermediario para xestionar os impostos e mandar xente ao exército. Eran os auténticos engrenaxes do Estado naquel momento. Pasemos ao segundo gran tema, o gran crecemento da poboación. Un auténtico estoupido demográfico. Fixádemos ben nesta cifra porque é brutal. Para mediados do século XVIII, alá polo 1752, a poboación acadara 1.300.000 habitantes. A poboación dobrouse desde finais do século XVI, convertendo a Galicia nunha das rexións con máis xente por metro cadrado de toda a monarquía. Pero para darlle un rostro humano a estas estadísticas gigantes, temos que lembrar que casi o 90% desta gente vivía e traballaba no rural. Traballaban pequenas leiras, atados de pés e mans polo sistema de foros. De feito, chegou un punto no que había tanta xente e tan pouca terra disponible que comezou algo que marcaría a nosa identidade, a inmigración estacional. Chamábanlle facer a andoriña, porque milleiros de galegos e galegas tiñan que marchar a segar aos campos de Castela durante un tempo, por aí simplemente para gañar uns cartos e sobrevivir. O que nos leva directos ao punto 3, a Revolución do Millo, a chispa que acendeu a Revolución Agrícola. Aquí é onde a xeografía racha en dous de forma fascinante. Imaginade o interior de Galicia, seguindo co ritmo lento e tradicional do centeo, tendo que deixar descansar a terra medio ano.
Pero na costa descubriron o millo americano e non houbo quen os parase. O millo medraba rapidísimo, o que permitía cultivar a terra durante todo o año sen darlle descanso. O resultado? Moitísima máis broa para comer, forraxe para ter un gando ben gordo e estabulado e, en consecuencia, un aumento tremendo da poboación nas rías e vales costeiros. O millo debuxou un mapa completamente novo. Adiante co punto 4. O reformismo dos Borbóns e ese intento acelerado por modernizar o Estado. Chegamos ao século XVIII. Entran os Borbóns e din: temos que por orde e centralizar todo isto. E como o fan? Pois meten a figura do intendente, que era o encargado de controlar os cartos e as tropas ao milímetro. O seu obxectivo número 1 era protexer o imperio fronte aos británicos, e tiñan clarísimo que a costa galega era o lugar perfecto para montar unha maquinaria militar imparable. Pero claro, esa modernización foi unha auténtica moeda de dúas caras. A cara boa, un fito industrial incrible. Construíron o inmenso arsenal de Ferrol en 1750, convirtiendo de Socate na cidade máis grande de Galicia, con 25.000 persoas e trazando barrios impresionantes como o da Magdalena. Unha xoia. E a cruz da moeda? Unha cousa chamada a matrícula do mar. Basicamente obligaban a calquera mariñeiro galego a ir servir á Armada Real Española. Foi un golpe durísimo, deixou as nosas rías sen homes para pescar, arruinou as economías locais e abriu a porta para que os empresarios de fora quedasen con o noso sector pesqueiro tradicional, un custo altísimo para a xente do mar. E, por fin, o quinto e último piar desta análise, o comercio e a ilustración. A Coroa, despois de tanto tempo, decátase de que a economía precisa un bon furrón. No reinado de Carlos III, deciden abrir por fin a man e liberalizar o comercio con América. E a Coruña levou o premio gordo. Converteuse nun auténtico fervelleiro de barcos e mercadorías, cun servizo regular de correo marítimo a lugares tan afastados como A Habana ou Buenos Aires. De súpeto, había cartos movéndose de verdad. Pero aquí ven o importante. Os cartos, por si sós, non arranxaban o problema de fondo da fame e a sobrepoboación. Facía falta ciencia e coñecemento aplicado. E aí é onde entran en xogo mentes brillantes como o pai Feixó ou o padre Sarmiento. Xente da Ilustración que vía as coisas claras e decía: se seguimos plantando como sempre, non hai comida para todos. Así que se puxeron a traballar, creando as sociedades económicas e institucións para buscar solucións reais e modernas á agricultura e á industria dos tecidos. Non querían falar de teorías no aire, querían aplicar a razón para facilitarlle a vida á xente común. E así, despois de 300 anos de evolución, toca facerse a gran pregunta. Vimos a nosa terra transformarse. Vimos a poboación duplicarse para ben ou para mal grazas a un pequeno gran de millo. Vimos como un porto como o de Ferrol se convertiu nun xigante da enxeñería e vimos a ciencia tentar abrirse camiño entre as tradicións. Pero pensadeo ben, realmente desapareceron aquelas profundas desigualdades ou os poderosos simplemente cambiaron de traxe para seguir mandando no novo mundo? Entender os fíos daquel pasado é a única maneira de tirar da manta e comprender o noso presente. Moitísimas grazas por acompañarme nesta exploración e que a historia vos siga espertando moita curiosidade.